Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Hai un ano producíase un momento histórico. Por primeira vez na democracia serranense, un alcalde renunciaba ao seu cargo para ser conselleiro na Xunta de Galicia. La renuncia por parte de José Carlos López Campos como alcalde e concelleiro desta corporación. O seu lugar ocupaba unha persoa que non era cabeza de lista, pero que tiña moito peso no partido, pois xa tiña as carteiras con máis traballo e chegou a estar nas listas das eleccións autonómicas. Desde aquel 20 de abril ata este 20 de abril producíronse unha manifestación na Farola, un referendo sobre a Farola, unha renuncia temporal na ACOE, anunciáronse investimentos na Nacional 640, unha inversión de 2 millóns de euros para os asfaltados no rural e avanzouse na tramitación da AGRI 59. Por iso, para analizar este último ano, contamos co alcalde Gonzalo Louzao e cos diferentes líderes da oposición, Luis López Ruano, do Partido Socialista, Xoán Reices, do PNG e Mar Blanco, de Móvite. Comezamos. O 18 de febreiro de 2024, Alfonso Rueda gañaba as eleccións autonómicas. Nese momento comezou a xestarse un momento único na historia da democracia estradense. Por primeira vez, un alcalde renunciou ao seu cargo para ser conselleiro. Isto pasou o 14 de abril de 2024. Nese momento, Juan Constela convertíase en alcalde en funcións. Tenía que presidir 2 plenos. Primeiro, no que se daba conta da renuncia de López Campos como alcalde, e despois no que se elixía o novo alcalde ou alcaldesa. A ausencia de convocar este pleno con tanta axilidade foi a presentación no Rexistro da Estrada da renuncia por parte de José Carlos López Campos como alcalde e concelleiro desta corporación con data de 14 de abril. No momento no que López Campos tomaba posesión do seu novo cargo, abríanse as quinielas para saber quen sería o novo alcalde. Gonzalo Louzao, Juan Constela e Amalia Godard eran os favoritos. A última hora do 16 de abril, os populares tomaban a decisión. Sería Gonzalo Louzao, algo que se faría oficial o 20 de abril de 2024. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gonzalo Louzao, como lembras ese momento? Lembro con moitísima responsabilidade. Foi unha semana, por de facerse unha idea, foi todo moi rápido, esa transición que agora podemos ver con certa perspectiva, que vimos que, moitas veces é a excepción, que sempre, cando estamos falando dun equipo humano, sempre é sinónimo de liortas ou de aspiracións ou de poñer encima da mesa outro tipo de prioridades que non sexa, que este Concello da Estrada siga funcionando como estaba funcionando, con velocidade de cruceiro, con responsabilidade e con sentido común. O que se fixo, foi unha transición desde fora, según nos din, modélica. Nós o que fixemos foi a transición que creemos que había que facer, unha transición na que miramos ao fronte, que continuamos cos proxectos que tiñamos e que continuamos avanzando, como decíamos, con responsabilidade, cunha gran tesón sucedendo a un gran líder como foi José López Campos e con gran equipo que demostrou que con traballo, con moito esforzo, con escoitar moito a xente para entender cales son as prioridades que se necesitan, se pode seguir traballando con resultados como os que estamos vendo. Que valoración faz deste ano? Ano tremendamente intenso. No persoal, sentíme como que foi un ano tremendamente intenso.
un ano no que me sentín que foron máis de 12 meses e isto quero decir de que foi, bueno, de moitísimo traballo, de moitísimo esforzo, de traballar incansablemente para que estes 12 meses pois foron o máximo aproveitados posibles. Moitas veces a administración pública coa burocracia pois fai que os prazos de traballo e os prazos de resultados se dilaten. Bueno, pois foi un ano de moitísimo traballo para poñernos ao día, para enfocar en que vai a consistir por este mandato, para acertar nas prioridades que nos decía a xente e agardemos que nos vindeiros 12 meses pois vexamos os froitos deste traballo incansable de un equipo humano que eu me tocou de presidir e que creo que vai a dar uns magníficos resultados. Que foi o mellor que se fixo durante este ano? Bueno, a ver, o mellor eu creo que ten que avalialo pois cada un dos 20.100 e pico persoas que somos os estradenses que configuramos pois este Concello da Estrada, que son os que teñen que evaluar o que se fai mellor, o que se fai peor, e en todo caso, bueno, pois eu que sempre me caracterizo por ser unha persoa accesible pois para recoller esas propostas e intentar mellorar. Quedas moito tempo para mellorar, seguro que moitísimas cousas que se fixeron de forma mellorable, pero do que mellor me sinto máis orgulloso pois é que que marcáramos un rumo dese 50+1, quero decir que ese casco urbano é o caixón de todos, pero que esas 50 parroquias que forman as parroquias rurais configurando pois o que é pois este concello con 473 núcleos de poboación, que teñamos algo para cada un dos núcleos de poboación, que teñamos algo para cada parroquia e que pois con plans como os investimentos históricos en asfaltados que plantexamos para este 2025, que se vai a facer unha primeira fase agora na primavera e outra xusto despois do verán, pois con máis de 2 millóns de euros en asfaltados vamos chegar pois a un total de 75 vías de 33 parroquias. Son insuficientes, bueno, pois unha ínfima parte do que se necesita, pero é un camiño a seguir, un camiño a reproducir ano tras ano para que ese investimento poida notarse, poida chegar a unha rede viaria municipal pois referente e que teñamos, bueno, pois os núcleos ben comunicados e como se merece pois unha xestión ordenada pois do patrimonio público municipal. No que ten que ver cos bacheos, cambiamos o sistema, pasamos do plan de emprego que se estaba utilizando a unha profesionalización con a licitación cunha empresa, vamos a chegar pois a preto de 200 vías en 46 parroquias, prácticamente pois o 100% das vías que necesitan mantemento pois vanse chegar co plan de bacheos e despois pois no que ten que ver tamén coa mellora das beiras, pois os desbroces, pois eso xa se simplificou, xa se lle deron as dúas pasadas no pasado verán aos núcleos de poboación. Tamén aproveitamos o inverno para facer algo histórico que foi desbrozar todas as pistas da parcelaria do 100% das parroquias e con proxectos como rematar a traída de augas de Abeos e Nigoi que vamos a facer en este verán e tamén co traballo que estamos a facer para planificar os 6 millóns de euros, é dicir, o 60% dos fondos europeos destinados aos núcleos das parroquias para mellorar tanto a humanización dos núcleos como a seguridade, como a xestión das augas pluviais, pois vamos a mellorar en onde están as persoas, onde residen, e vamos a facer unha gran transformación do que vai a ser do espacio social e do espacio público do medio rural. Entón, a xestión do rural sería o que mellor se fixo. Que outras dúas cousas poderían completar un top 3? Bueno, xa nas primeiras entrevistas que tiven, pois decía que eu iba a ser pois ese alcalde do rural, sin olvidarme evidentemente do casco urbano, pois de todas as medidas que estamos a tramitar, ademais que é a caixa de todos, onde temos todos os servicios que temos que mellorar, onde temos que mellorar os espacios públicos, onde mellorar tamén o mantemento dos espacios públicos nos cales, bueno, pois nos estamos implicando, pero outras dúas cuestións para min é pois o futuro deste pobo a nivel laboral. Eu que ademais son unha persona xoven, creo que as oportunidades laborais para a xente da miña xeración ou a túa que se queira quedar aquí pois teñen que medrar, e o polígono industrial de Toledo quizás sexa, bueno, por do que máis alegría nos estea dando, tanto porque vai avanzando a nivel de tramitación como que se está aproximando a realidade de ter o solo necesario, como tamén que moitas empresas se están achegando a este concello para ter información de primeira man porque lles interesa a situación do Concello da Estrada e do solo industrial público, porque son 156.000 metros cadrados desta primeira ampliación, no cal, pois, con tanta demanda que hai, pois estamos vendo de que moi prontiño vai a verse realidade e que vai a verse xa colmatada para que sexa un dos solos industriais con máis demanda pois, de Galicia pola situación e polas comunicacións, e que as comunicacións pois, tamén é esa porta de entrada pois, de oportunidades tanto para as oportunidades laborais como para as oportunidades de vivenda.
33 millóns de euros son os que puxo a dispor a Xunta de Galicia para colmatar esa autovía a estrada que chega hasta as portas do Polígono Industrial de Toledo. Pois está se rematando esa primeira fase hasta Pontevea, que se rematará este ano, e se vai a iniciar os trámites de licitación, xa se están facendo as expropiacións para ese segundo tramo. E outras vías como, bueno, pois agardemos de que esta Nacional 640 que pasa a Corón do Concello, pois non solamente pois fagan 4 parcheos, senón que se faga unha mellora sustancial do firme. Non nos cansaremos de repetilo, diremos todas as semanas, todos os días, alá onde faga falta para que se fagan as melloras necesarias, porque é a arteria principal que nos comunica a todo Galicia prácticamente e pasa por o noso Concello, no cal vertebra todo o noso territorio, e outras vías de titularidade pois autonómica, de titularidade de provincial, no cal pois fixemos, bueno, pois as xestións correspondentes para que se melloren as comunicacións e nunha vila, bueno, pois necesaria para vivir, no cal, bueno, pois tamén coñecíamos fai uns días pois da luz verde para a construción de 28 vivendas públicas neste Concello da Estrada por parte da Xunta de Galicia, deste Instituto Galego de Vivenda e Solo, pero tamén pois as medidas que estamos aplicando para que teñamos pois un censo de vivenda pública, que fagamos como unha especie de axencia para que aquela persoa que se queira fixar no Concello da Estrada pois pode ter un censo de vivendas valeiras ponos cales pode contactar para o alugueiro e para fomentar este alugueiro pois que tamén fagamos as bonificacións de ata o 50% do IVA que as persoas que poñan a disposición, que poñan en funcionamento pois vivendas que estexan paradas e, por lo tanto, podamos ter máis calidade na vivenda e que podamos ser máis veciños aquí na Estrada. Por lo tanto, política de vivenda, política de oportunidades industriales de comunicación e son as dúas das cuestións que marcamos como complementarias a esa política vertebradora de todo o territorio deses 50 parroquias rurais con este casco urbano que nos engloba todo. A política fan as persoas e todas as persoas pois podemos facer as cousas quizáis mellor. Cales serían esas 3 cousas que se podían ter feito mellor durante este ano? Bueno, pois eu creo que moitísimas cousas se podían haber feito mellor, sempre dende a humildade, creo que sempre se pode mellorar e tamén, bueno, pois poñer en valor o que se fixo, pois tamén é importante como fixemos a toda agora. Esas pequeniñas cousas que nos pide moita xente, que moitas veces non damos chegado porque os recursos humanos que temos pois non son ilimitados, tamén os recursos materiais, os recursos económicos. Esas pequenas cousas que para as persoas individuais pois son grandes cousas porque é a petición necesaria ou é pois, ese recurso ou necesidade que pon en confianza coa administración máis cercana que é este Concello da Estrada, pois fai que moitas veces pois tardemos moito ou que moitas veces pois non demos chegado cando se nos necesita. Eu sempre digo que, bueno, pois esas pequenas cousas son as que fan grande unha institución como é a institución local, pero agardemos de que, bueno, pues, poñendo máis recursos, poñendo máis medidas e poñendo máis persoal, pues demos chegado de forma máis áxil, seguramente nunca damos chegado a todo e pedindo disculpas de formas anticipadas e entendendo de que o Concello da Estrada é tan grande que nos fai que non sexemos os máis resolutivos pois do mundo, pero que nesas pequenas cousas propóñome que demos chegado moito mellor. E outras dúas cousas seguramente pois sexan servizos como a recollida do lixo que estamos traballando para melloralo, que era sustancialmente moi mellorable, pero que creo que estamos na boa dirección tanto para mellorar pois no sistema da recollida selectiva como tamén para implantar a obrigatoriedade do contedor marrón como para mellorar tamén as recollidas globais como é o contedor verde ou tamén pois o punto limpo no cal, bueno, pois son medidas que se están implementando e que agardemos que nestes vindeiros meses se vexa as melloras sustanciais. E outra das miñas espiñas cravadas é a xestión turística. Eu son un fiel confesor de que na Estrada temos uns maravillosos recursos en diversas índoles, tanto na índole no campo natural, na natureza, no campo patrimonial ou no campo cultural. Só nos falta por xestionalas para que as vendamos de cara a fora e que as creamos nos mesmos de forma moito mellor. Temos 51 parroquias os cales as parroquias rurais gardan os tesouros mellor gardados tanto pola súa natureza que temos como tamén pola riqueza variada de patrimonio que gozamos nas 51 parroquias. O casco urbano pois é xa unha xoia pois moito máis recente no cal non temos un casco histórico, pero tamén ofrecemos moito, moi bo, tanto por gastronomía como tamén por diferentes ofertas tanto culturais como da propios espacios públicos e as propias posibilidades que este casco urbano tesoura. Por lo tanto, creamos que temos unha xoia de 51 parroquias e 473 núcleos de poboación, que cada núcleo
pois ten unha xoia específica e o que temos é que potenciala, que creamos nos mesmos e que vendamos de cara a fora. Por tanto, no turismo temos moito moi bo, pero moito por facer para comunicalo e que sexamos un referente turístico do noso concello do interior de Galicia. Aínda que nos separan 13 anos, o 75% do equipo do Xornal da Estrada e este señor alcalde Gonzalo Louzao temos algunha cousa en común. E aproveitándonos deso que temos en común, pois preparamos unha pequena sorpresa. A ver, voulle dar ao play. Querido Gonzalo, desearte muchas felicidades por el cumplimiento de tu primer aniversario como alcalde, ¿vale? Seguro que lo haces muy bien como lo hiciste en su momento en el instituto. Eras un alumno, tú y tu compañero del alma, Diego, que la verdad que daba gusto hablar con vosotros, mantener conversaciones, porque erais personas que para tener tan pocos años erais extraordinariamente maduros. Mira, tengo aquí, para que lo veas, tu orla del curso 2011-2012. Estás tú, tus compañeros y, por supuesto, tu inseparable amigo Diego. ¿Vale? Guardo un recuerdo maravilloso de vosotros dos. Maravilloso. Tampoco olvidaré aquella presentación que hicisteis en la gala, en el acto de graduación de fin de curso, que vosotros fuisteis los presentadores. Por tanto, te deseo los mejores éxitos profesionales en tu actividad política y nada más, que aquí tienes un amigo. Hola, Gonzalo. Quería felicitarte porque xa sei que levas un ano sendo alcalde do pobo e agora que como xa estás máis tranquilo porque xa sabes todo o que hai que facer e como, entón penso que é o momento de poñerte uns deberes, pouquiños, Entón, do alcalde de Zalamea tes que facer un resumo. Acórdate que empeza por Cuerpo de Cristo, con quien desta suerte hace marchar de un lugar a outro lugar sin dar un refresco. E del mejor alcalde del rei tes que lelo, pero ademais tes que analizar os 4 primeiros versos. Acórdate que tes que facer a análise sintáctica en árbol. Hola Gonzalo, es un orgullo para mí, como tú es profesora, darte la enhorabuena por este primer año como alcalde de la Estrada. Te recuerdo en el aula lleno de cualidades por todos los lados, inquietudes, cercanía, y todo eso está presente, seguro, estoy segurísima, en tu labor diaria en el concello. Te recuerdo con muchísimo cariño. Aquellos años fueron muy bonitos, la verdad. Así que espero que estés allí, como siempre, dándolo todo para contentar a todo el mundo, o intentarlo al menos, porque no siempre se puede conseguir. Así que no te falte mi felicitación y que sepas de más que te llevaré siempre en mi corazón. Un abrazo muy fuerte y que pases muchos años más ahí por el bien de la comunidad, de verdad que sí. Un abrazo muy fuerte. Señor alcalde, hola querido Gonzalo, aínda non hai tanto tempo que estabas aquí, polo que creo recordar, marchaches no ano 2012, como pasa o tempo. Recordo con moito agarimo e con moito cariño o tempo que compartimos xuntos, aínda que a túa materia preferida non fose as matemáticas. Desde logo que estou moi contenta de que chegaras profesionalmente a unha meta tan alta e só quero desexarte parabéns e que sigas medrando. Bueno, Rubén, de verdad, gracias. Ainda me sacas así unha lagrimiña porque, bueno, pues gardo unha maravillosa recordo pues dese paso meu polo García Barros, bueno, pues hai un pouquiños días pues das visitas pues máis bonitas e dos días máis bonitos que tive como alcalde pues foi volver a ese instituto no cal pues empecé a crecer pues a miña vocación política, esa vocación de servicio público, no cal pois era o delegado da clase, cheguei a ser o presidente da xunta de delegados que pues intentaba, bueno, pues que a miña aula fora mellor e que os meus compañeiros pues estiveran pues o mellor representados posible. Bueno, pues aí creceu esa miña vocación política que despois se materializou cando fun a estudar para a Universidade de Santiago a carreira de Ciencias Políticas e Sociais, despois fixen un máster e xa coñecedes todos no cal, pois, cando rematei a miña etapa formativa,
pois empecé aquí a traballar como concelleiro, primeiro de urbanismo, eventos e mercados e apoio en cultura, e despois me sumei as materias de rural e de obras, pois 5 anos maravillosos con José López á cabeza, que fixo que tamén fora un máster de primeirísimo grau, con maravillosos compañeros, e agora, bueno, pois estes 12 meses, que foron máis de 12 meses, porque foron, bueno, pois intensos, e que ese recordo de persoas tan queridas para mí, que gardo con tantísimo cariño, como son os meus profesores, que puiden volver a ver cando visitei o centro, e que llegaron tanto cariño e que moitos xa se xubilaron, xa están por disfrutando por outra etapa, que lle mando tamén un cariño especial para eles, que xa non están no IES García Barros, pero que lles quere igual, e os que quedaron, que puiden visitar e que puiden, bueno, pues abrazar en esa visita, pues que yo agradezco moito, e o cariño teu por acordarte de que me mandaron unha aperta grande. Así que, bicos grandes para todos, para ti, Rubén, e para tamén os compañeiros e o meu amigo da alma, Diego, que sempre todos nos coñecían, e que había un profesor que foi Xesús Palacios, que nos chamaba os dous de sempre, emulando pois ese libro de Castelao que nos facía, bueno, por dous amigos inseparables, os cales, bueno, pois a vida nos separou un pouco distancialmente, pero sí que seguimos compartindo, como sempre, pois moitas partes bonitas da vida. Moitas gracias. Deixemos as emocións a un lado e continuemos co balance. Agora o turno dos 3 líderes da oposición. Coincidirán en algo con Gonzalo Louzao? Comezamos con Luís López Bueno. En primeiro lugar, que valoración facedes vos dese primeiro ano? Ben, pois é un ano marcado, obviamente, polo cambio na alcaldía, non? É un ano de transición ao mellor cara a ninguna parte, porque o que desgraciadamente estamos comprobando é que neste último ano non se fixo absolutamente nada e o goberno municipal non avanzou nos principais problemas que ten a estrada. E por coller un fío, non? Por exemplo, collamos o problema da vivenda. Nos concellos que pues, hai prosperidade, non? E vistas de crecemento a futuro, a promoción de vivenda está viva, hai construción, hai rehabilitación de vivenda que xa existe e, desgraciadamente, ese camiño que recollen os concellos que van cara arriba, pues, a estrada parece que vai na dirección contraria, non? E isto ten unha explicación que é a falta de apoio á industria, a falta de xeración de emprego nesa industria que nos apoia, tamén a crise demográfica que estamos padecendo para que o goberno municipal non tivo ninguna resposta e outros problemas fundamentais que ten actualmente o Concello son os servizos públicos, non? E nomeadamente recollido de lixo e servizos de axuda no fogar, seguramente sexan os dous principais, e que hai moitas outras cuestións que resolver, pero neste último ano non se avanzou en nada, en absoluto, dentro destes problemas, non? E é que o actual goberno parece que ten outras prioridades, como son a imaxe, non? E temos un alcalde que pues, contrata unha xefatura de prensa, ten fotógrafa que o persigue a todas partes, non? E parece máis un influencer que un alcalde, non? Con intervencións con contido político e con iniciativas políticas, como digo, para resolver estes problemas. Continuamos con Xoán Rices, do BNG. Hola, bons días. Como valorades este ano? Bueno, pois para nós non cambiou moito a cousa, non? Co relevo do alcalde. Pensamos que é unha situación continuista, que o PP sigue instalado na política para a galería, non? Esta política que, bueno, está máis centrada en cuestións efectistas, non? Que te sirvan para ganar votos, que no realmente importante, como, bueno, os servicios sociais, o saneamento, a vivenda pública, o rural en xeral, o transporte dos servizos do rural, sen atopar problemas a solucións a estes problemas, non? Tanto para os servizos que supostamente ten que dar o Concello da Estrada, como para os servizos que teñen que dar outras administracións, pero as que non se lle reclaman, non se reclama pois o que hai que reclamarlle dependendo da cor política, non? Dependendo se son da nosa corda, pois non somos mansiños, e se é da outra corda sí que se pode reclamar. Entón, para min, bueno, é un pouco de sempre. Eles siguen improvisando, como improvisaron coa peatonalización, que me parece ben, pero todos sabemos os problemas que trouxo, poñendo boa cara, eso sí que se mellorou, pero sin cumplir tanto que se di, non? E tamén teremos a Mar Blanco Casais. Moi boas tardes.
Para comezar, que valoración faz deste ano de mandato? Bueno, pois a ver, dende a Móvete para nós a valoración deste primeiro ano de mandato de Gonzalo Louzao, pois consideramos que foi un ano perdido en canto ao gran obxectivo que ten o Concello da Estrada en riba da mesa, que é cortar a sangría poboacional e empezar a fixar poboación no noso municipio para garantizar que a Estrada siga sendo un concello de primeira categoría con máis de 20.000 habitantes. En ese sentido, consideramos que este ano foi un ano perdido porque non se puxeron en marcha ningunha política, ningunha medida que revirta de xeito positivo tanto na creación de oportunidades laborais, sobre todo para a xente máis nova, como tampouco a mellora dos servizos sociais para a xente dependente, para a xente con discapacidade ou para calquera cidadán que poida necesitar en determinado momento a axuda de algún ou de calquera tipo de servizo social. En este sentido, se non hai oportunidades laborais, se é difícil o acceso á vivenda, se o rural está prácticamente desmantelado e abandonado e se non melloramos nos servicios nin pensando nas persoas nin nos servizos pensando no noso rural, pois obviamente vai a ser difícil manternos na categoría de máis de 20.000 habitantes e isto de baixar de categoría supondría un gran problema para todos os veciños e veciñas estradenses. E por qué? Porque a reducción dos ingresos de outras administracións acabaría afectando en todos os servizos que temos, nos servizos sociais, nos servizos de lixo, en todos os servizos e, polo tanto, pois acabaría repercutindo en todos. Entonces consideramos que sería pois unha moi mala nova para a Estrada e esta legislatura é a legislatura de garantizar que somos capaces de fixar poboación e de garantizar que somos capaces de darlle servizos aos nosos veciños e veciñas, servizos de calidade, servizos do século XXI. E en este sentido, Gonzalo Louzao xa perdeu un ano de traballo. Que foi o peor que se fixo este ano? Pois eu creo que o peor é o tema dos servicios sociais, non? Como decía, penso que o tema do SAF, con tantos problemas cos traballadores, co contrato, coa lista da garda, non? Pensamos que é un dos problemas máis importantes. Porque, como digo sempre, esta xente que está sen atender, non? Estas traballadoras que están en malas condicións, viven día a día en situación de urxencia, non? Eu xa sei que é difícil para moita xente velo así, porque, bueno, non nos afecta quizás a todo o mundo en persoa, pero é unha situación de urxencia e quizás para min eso xa o peor. Eso sería, dentro da clasificación, o primeiro clasificado, que completaría o top 3? Pois mira, eu teño aquí anotadas moitas cousas, non? Pero eu creo que unha cousa moi importante, un dos problemas moi importantes, é, como digo, os problemas do rural, non? Como dixen antes tamén. O rural ten un montón de problemas de falta de servizos, como o transporte, como as farmacias, como o saneamento, etcétera, etcétera, etcétera. Este non é o maior problema, non? O maior problema non é que existan unhas dificultades que sexan subsanables. O problema é que o goberno non ten ningún tipo de proxecto, ningún tipo de solución, non aporta ninguna solución a isto, non? A que se deu, que pois non vai máis alá de anchear unhas cunetas e, bueno, arreglar, remañar un pouco as entradas a algunha aldea, non? Que está ben, pero, vamos, obviamente insuficiente. Bueno, o terceiro problema é que teño moitos, non? Aquí hai problemas coa recollida do lixo, cos vertidos de lixo ilegais, hai problemas co punto limpo, hai problemas, eu que sei, hai un montón de gastos parvos, non? Como poden ser os váteres robóticos ou os luminosos para indicar que parque está baleiro, que non ten sentido. Bueno, é unha das cousas que me gustaría sinalar, creo que non é un dos problemas que máis nos afecta a todos, pero é un problema importante, non? Que eu creo que hai un pouco de falta de respeto á oposición no sentido de darlle información dos temas importantes moi tarde. Eu non sei se é por falta de previsión ou que dá a pensar, non? Que sexa por non querer que a oposición teña a documentación a tempo para estudiala con calma. Pero isto é algo que levamos repetindo moito tempo, que non se soluciona e que é unha falta de
hixene democrática importante. Que foi o peor que fixo este ano? Bueno, pois para nós, para Móvete, o peor que fixo foi manter a estrutura administrativa que ten en este momento. É dicir, consideramos que o feito de que o alcalde asuma a labor de concelleiro de medio rural é un erro, porque nun concello basicamente rural como é o Concello da Estrada, a persona que teña esa competencia de concelleiro ou concelleira de rural debe ter dedicación exclusiva para tratar de transformar o rural, tanto revitalizalo con políticas que axuden a posta en valor do sector agrogandeiro, da posta en valor dos produtores, dos nosos pequenos produtores, dos nosos artesáns, crear oportunidades laborais no medio rural, e tamén para conseguir un rural con servizos. Hai servizos básicos que o Concello da Estrada non lle garante aos veciños e as veciñas do rural, como abastecemento de auga, saneamento, dotación a internet, cobertura, servizo de recollida de lixo. É dicir, hai un montón de servizos que no século XXI a xente do rural ten que ter, e os veciños do rural estradense son tratados como veciños de segunda categoría. A brecha entre vila e rural cada vez é máis grande, e isto, pois, desde logo, nos parece un erro. E isto, en parte, é porque o rural hai que tomarlo en serio, e a persona que se encargue de rural ten que ter unha dedicación exclusiva para esta área. Non a pode asumir o alcalde, que ten outras moitas cousas que atender. E igualmente, nos consideramos que tamén foi un erro xuntar a Concellería de Servicios Sociais co do urbanismo. Esas concellerías tamén son o suficientemente amplas e importantes para que teña unha dedicación con un concelleiro en atención completa. Non pode ser que a Concelleira de Servicios Sociais asuma tamén a carteira de urbanismo cando non teñen nada que ver as dúas competencias, e, como decía antes, hai que avanzar en transformar o rural, hai que avanzar en crear oportunidades laborais no noso concello, pero tamén temos que avanzar na dotación de servizos sociais de calidade, e iso pois está complicado, é máis difícil agora cando compartimos unha concelleira para o que son dúas grandes áreas. En ese sentido, para nós, o organigrama administrativo é un erro. Ese sería o peor que se fixo durante este ano. Que outras dúas cousas completarían o top 3? Vale, eso é o peor que se fixo, porque eso ten impacto precisamente nestas áreas importantes que acabo de explicar. Eso ten impacto no abandono do rural, e eso ten impacto na merma dos servizos sociais. O feito de non ter personas que se poden ocupar destas grandes áreas ao 100% do seu tempo axuda a que estas áreas estén medio atendidas. Polo tanto, non hai encima da mesa ningunha proposta que non sexa plantexada polos grupos da oposición para revitalizar o rural. Que pasa? Que este goberno o que fai moi ben é tapar, non darlle voz as propostas que presentamos os grupos da oposición, evita o debate, se pasa por a elaboración dos orzamentos municipais de puntillas para que os grupos da oposición non teñamos voz para poñer e expor as nosas propostas, ou igual que cando foi estes plans de elaboración para os cartos que veñen de Europa. Tampouco se nos dou opción a ter en conta, a debatir as nosas propostas. Isto fai que, claro, que as propostas que ten o actual goberno local para a Estrada sexa dinamizar o rural a través de unhas pequenas subvencións para organizar eventos. Eso está ben, pero non é suficiente para revitalizar o rural e para dotar ao rural dos servizos que a xente do rural ten dereito. E en servizos sociais, pois o mismo. Creemos que é outra gran área damnificada. É dicir, temos na nosa Estrada unha poboación, casi un tercio da poboación
poboación estradense é maior de 65 anos e non se están incrementando os servizos para atender estas persoas, pero tampouco se están incrementando os servizos, os recursos para atender os nenos que van ao servicio de atención temperá. Tampouco se están dotando de axudas para aqueles nenos que o necesitan unha vez que rematen o servicio de atención temperá. Estas son unha serie de exemplos de cuestións que están sin resposta por parte do goberno municipal. Por iso entendemos que o primeiro que fixo mal foi o reparto administrativo en canto á organización do seu goberno e logo a consecuencia de eso a desatención do que desde o punto de vista de Movete é o máis importante. A atención ao rural e a atención ás persoas e ao conxunto dos veciños e das veciñas estradenses. Que puido ser o peor que fixo durante este ano? Ben, a ver, eu creo que con diferenza aínda non se ve, pero vai se ver, as decisións que se tomaron acerca dos fondos europeos. Había un proxecto de fondos europeos aos que se podía optar por 15 millóns de euros, a estrada vai a quedar a medias, vai a solicitar únicamente 10 millóns de euros, e deses 10, 4 temos que poñer o Concello da Estrada, non? Nós pensamos que había proxectos moito máis urxentes que se deberían levar adiante, non? E nomeadamente as propostas do Partido Socialista para estes fondos europeos foron dotar de rede de fibra óptica o rural da Estrada, porque é fundamental no mundo de hoxe ter esa conectividade para a vida doméstica, non? Pero tamén o emprendemento e a actividade económica nas parroquias. Nós creemos que é a urxencia que debería asumir a Estrada e non un proxecto indefinido como o que aprobou o Partido Popular por 6 millóns de euros de humanizacións nas parroquias, na metade dos núcleos, sen determinar, non se sabe nin cando, nin como, nin onde se vai a facer esas humanizacións e, dende logo, nós non estamos de acordo, non? Creemos que hai que darlle outro enfoque aos fondos europeos no rural, igual que non deixar fora o antigo ambulatorio, non? Dentro dese proxecto de fondos europeos para construir un edificio novo que vai a ter unhas poucas oficinas e reubica únicamente o centro de atención temperada dos servicios públicos. Eu creo que, sen dúbida, é o peor que se fixo neste ano. Eso sería o top 1. Que outras cousas ocuparían o top 3? Bueno, pois eu penso que en segundo lugar outras cuestións que habería que abordar é precisamente a falta de iniciativa política para atender os principais problemas da Estrada, non? Este ano, por exemplo, en servizos públicos, o ano 2024 ia ser o da licitación dos servizos de recollida de lixo, non se fixo, ia ser o ano da licitación dos servizos de axuda no fogar, tampouco se fixo, non se avanzou nada en medidas para paliar a crise demográfica, non se impulsaron políticas de emprego, non se apoiou a industria local. Eu creo que, sen dúbida, a segunda nota moi negativa que lle hai que dar a este goberno é precisamente estar desconectado da realidade da Estrada. En terceiro lugar, outra das medidas que se tomaron, e para nós non foron acertadas, non? É a escolla a dedo de alcaldes e alcaldesas de barrio polo feito de que ao actual alcalde non lle gusta que lle leven a contraria. Non quere falar cos veciños e veciñas, non quere discutir. Para eles, e por poñer un exemplo, todo é imposible. Cando chega un veciño á alcaldía, ese tubo non se pode poñer, eso que pides non hai cartos para iso, ou esa idea é imposible de executar. Pois non é. Está demostrado que en outros concellos se fan determinado tipo de actuacións, non? Que piden os veciños e veciñas, que son sinxelas de facer, e levanse adiante sin ningún tipo de problema, mentre que no Concello da Estrada, os veciños e veciñas reciben negativas cando van á alcaldía, non? Agora, cos alcaldes e alcaldesas de barrio, o que pretende Gonzalo Louzao é canalizar todas esas demandas a través deles que non lle van a contestar a ese é imposible ou a ese non hai cartas, non? E, polo tanto, eu creo que é o terceiro erro grave que comete Gonzalo Louzao como alcalde. Non todo se fai mal, hai algo que sempre se fai ben. Que tres cousas serían? Vale, pois hai que recoñecerlle ao alcalde tres cousas que fai ben. Unha delas é precisamente esa accesibilidade que hai a él. Eu creo que calquer veciño e veciña pois ten fácil acceso ao alcalde, é un alcalde que creo que recibe a todo o mundo, é un alcalde tamén con moita presencia ao largo e ancho do territorio estradense. Eu creo que participa ben dos eventos que se fan tanto na vila como na parroquia. E unha terceira cousa que creo que fai ben, xa o demostrará, pero creo que a vai a facer ben e que heredou do anterior alcalde é que teñen moi claro
que para presentarse a unhas eleccións hai que presentarse con 3 ou 4 fotos de cousas feitas, non? Por iso eles centran o seu traballo en seleccionar 3 ou 4 obras para facerse 3 ou 4 fotos e iso é a súa carta de presentación para as eleccións municipais. E eu creo que eles teñen esa habilidade para seleccionar 3 ou 4 obras con visibilidade, poñerlle un pouco de formigón a poder ser blanco e iso faille ben porque hasta ahora doulle resultado. E non todo se fai mal, sempre hai algo que se fai ben. Cal sería ese top 3 de cousas que se fixeron ben durante este ano? Sí, pois por suposto, eu hai cousas nas que estou contento co cambio de alcalde, non que, por exemplo, no tema no que se refire aos plenos, porque é certo que os plenos son moito máis respetuosos, creo que tamén pola nosa parte están indo ben, non? Por parte da oposición, pero sí que é certo que por parte do alcalde que se notou unha melloría no sentido do respeto á palabra e do tono no que se está levando a cabo as sesións, non? Neste sentido, tamén é unha persoa que está bastante disposta a reunirse, a escoitar, non sempre a cumplir, obviamente, pero bueno, nese sentido, pois, ben. Despois tamén eu vexo positivo a consulta do tema da farola, penso que tamén se fixo por interese político, pero está ben que se escoite a xente e que cando un comete un error, pois, intente rectificalo ou polo menos ver que lle parece a xente, non? E tamén, para finalizar, me gustaría que está ahora en boga, felicitalos por estas medidas de vivenda, que eu creo que son razonables, que van ser útiles, tamén van ser insuficientes, obviamente, pero, bueno, por algo se empeza, hasta ahora non había ningunhas, pois é unha millora, non? Unha lástima que non as viran tan ben cando as propuxo o Bloque moitas veces, non? O Bloque non só o Bloque, entre os partidos da oposición, nese momento, pois eran ou moi concretas, ou moi difusas, ou moi tal. Ben, agora, pois, o goberno sacas para levar o mérito, pero, bueno, parecenos que está ben, que van ser positivas, así que adiante con elas. E todo o que se fai non é malo, tamén hai cousas boas. Cal sería ese top 3 de cousas boas que se fixeran durante este ano? Bueno, cousas boas, a ver, eu penso que, aínda que o Partido Popular en algún momento amagou con separarse do consenso político que eu creo que existe, non? Acerca, por exemplo, da Nacional 640, que é un dos principais problemas que temos en sede de infraestructuras no Concello da Estrada, igual que coa variante, eu creo que se mantivo o consenso político en pedir melloras nesa estrada que é de titularidade do Estado, non? Eu creo que aí todos estamos de acordo, penso que é bo que estemos de acordo e que se manteña, bueno, pues a sintonía, non? Ao respecto de pedir esas melloras, eu creo que é un acerto. Igual que creo que é un acerto, non? Que o goberno municipal finalmente, pois, recollera cable e que fixera unha consulta popular acerca dun dos elementos emblemáticos da estrada, non? Que era a farola, que eles mesmos querían retirar a un espazo moito menos visible dentro da praza e que, finalmente, tivo que haber presión dos veciños e veciñas, tivo que haber presión dos grupos políticos, pero, bueno, entrou o goberno municipal en razón e fixe unha consulta cuxos datos e cuxo resultado, bueno, eu creo que foi clarísimo para todos, non? Eu creo que ese foi tamén un acerto. E, en terceiro lugar, eu creo que foi un acerto tamén o desbotar proxectos multimillonarios que o Partido Popular prometeu en campaña electoral no ano 2023 e non leválos finalmente aos proxectos de fondos europeos. Por exemplo, o gran parque que se proxectaba para a parte traseira do estadio municipal e para ese entorno, non? Eu creo que foi un acerto desbotalo porque, dende logo, se este goberno, igual que o anterior, non son capaces de manter os espazos verdes que temos agora, e podémoslo ver na Carballeira, podémoslo ver na praia fluvial, non son capaces de manter os escasos espazos que temos, moito menos van a ser capaces de manter un gran parque que nos ia custar pois, varios millóns de euros e que non estaría en condicións para o seu uso. Eu creo que iso tamén foi un acerto. Así rematamos este especial. Facémolo desde onde comezamos, desde a casa de todos os estradenses, desde o Concello da Estrada. Por diante quedan 2 anos e un mes de legislatura, no que Louzao terá que demostrar que está á altura da tarefa que lle comendaron hai un ano. Ademais, poderá sentar as bases para alongar o seu mandato ata 2031.
nós contaremos desde aquí. Vemos.